O conflito entre a Fundación Rías do Sur e a empresa concesionaria das instalacións de Pontemuíños continúa aberto, pero un auto xudicial establece como medida cautelar a reapertura da súa piscina. A piscina vai a reabrir para os clubes e para os socios fundadores, según dictamina o auto da xuíza, e que o faremos tan pronto poidamos. La resolución judicial la juez efectos reflejos de un importante perjuicio a la ciudadanía, a los clubes deportivos, al deporte en definitiva. Entonces, la resolución que ahora se dicta, el único sentido, finalidad que tiene es evitar que se produzcan esos daños. Pero a reapertura non será inmediata. Dende a Fundación explican que a situación de prealerta pola seca impide encher o vaso. Temos ahora mesmo un problema por o estado de prealerta no consumo de auga e que non encheremos a piscina novamente hasta que a situación cambie. Así que ata que mellore a situación, a entidade realizará tarefas de posta a punto nas instalacións, algo moi necesario tendo en conta, aseguran, o mal estado no que se atopan. A concesionaria deixou a instalación en un estado lamentable, algo máis que lamentable, desastroso. É dicir, máis dá a sensación de que se quixeron marchar facendo o máximo daño posible á instalación. Isto conleva o vaciado do vaso, que se todo vai sobre o previsto, comezaremos a facer a semana que ven. Para logo facer reparacións imprescindibles. A Fundación agarda reabrir a piscina complementaria de 25 metros a mediados de setembro. No caso da de 50, nun dos mellores escenarios, volvería a estar operativa en outubro. Funcionarán con persoal propio e asumindo uns custos que durante o proceso xudicial poderán reclamar á concesionaria. Ademais, traballan co Concello de Pontevedra para deseñar fórmulas de colaboración. De cara ao futuro, pois xa estamos tamén falando de aquelas fórmulas de colaboración que podemos atopar para facer viable o funcionamento da piscinas. As instalacións de Pontemuíños están pechadas dende o 1 de abril, cando Supera de xeito unilateral tomou a decisión atribuindo a uns custes enerxéticos que cualificou de inasumibles.